En 12 meses, a nova empresa que vai continuar cos traballos do pexón de Vilagarcía terá que ter listo o documento para a súa aprobación inicial. Ese a marxe que lle marcou Rabella coa intención de atallar canto antes a revisión dun plan de urbanismo que no Concello xerou máis dunha dor de cabeza nos últimos meses tras a renuncia de Eptisa, a anterior adxudicataria. O alcalde cree que agora o camiño está despexado de cara á aprobación inicial do documento dentro dun ano. O socialista confía en que a partir de agora os prazos se vayan cumprindo. Dentro das previsións que establece a empresa para rematar eses traballos ata chegar á aprobación inicial, estiman en 12 meses. Despois, claro, como todo o mundo pode entender, nos traballos de revisión e na aprobación dese plan xeral, non solamente fala o Concello, senón a Xunta de Galicia tamén ten que facer uns informes, e, o tempo non dependerá tamén do que tarde a Xunta de Galicia en facer un informe favorable e cantas reunións se teñan que facer ata chegar ata a aprobación inicial. O rexedor cree que é positivo que sexa a empresa Alfonso Botán SL a que se encargue de continuar cos traballos. Unha boa nova que sexa esa empresa Alfonso Botán SL, porque está a figura máis visible, un antigo traballador de Eptisa, da anterior empresa, un arquitecto que levaba traballando co Concello de Vilagarcía nos últimos casi 10 anos, e polo tanto o que mellor coñecen pois a realidade como están eses traballos de revisión do plan xeral. O alcalde Isosino marca polo de agora unha data para a aprobación definitiva do documento, con todo salienta que o seu obxectivo é sacar adiante o pexón canto antes. Levábamos moito tempo con esta revisión do plan xeral, que é un documento moi importante, e que, pese ás circunstancias sobrevenidas, este goberno municipal demostrou en moitas ocasións que sí ten intención en sacar este documento, e agora continuaremos traballando. Dende logo, estamos agora máis cerca do que estábamos fai 15 días. O Pepe Vilagarcía, pola súa banda, critica que o alcalde volva a anunciar que o pexón estará listo en 12 meses. Segundo os populares, é a segunda vez en 2 anos que Varela promete o pexón nun ano, referíndose a que o anterior prazo antes da renuncia de Eptisa estaba marcado pro verán do 2017.